non vai longe daqui. Un bosque que ninguén vai xa, porque dá moito medo, pero na realidade é un lugar moi tranquilo. Os paxaros cantan e comen o pan que pouca xente que pasa por ali lles bota. Neste bosque, dos amiguiños de infancia van facer moitos amiguiños novos e van pasalo moi ben. Imos alá. Carlota e Isaac van camiñando polo bosque e Carlota, como sempre, non confía en Isaac. Escoita, Isaac, ti sabes onde estamos indo? Estás seguro de que este camiño a casa? Pois claro, nuns 5 minutos xa estamos alá. Iso é o que me dixetes hai 20 minutos. Tranquila. Cala, que por culpa túa agora estamos perdidos. De repente, son un golpe brusco e Carlota e Isaac asustanse un pouco. Que foi iso? Miau, un gato. Un gato vai correndo para os cordóns de Isaac e os empeza a morder. Non é un rato. Miau, sinto moito. Oh, mira que monos. Miau, ten só de un rato. ¡Ayuda! ¡Están tolos! Iso foi moi raro. Ti! Mira por onde anda, Candul! Foi sin querer. Ademais, nin te toquei. ¡Vengareime! Carlota, ríese e mira a Isaac. Eres un bruto. Isaac, mira, un río. Di Carlota correndo para él. Menos mal, non teño auga. Di Isaac e comeza a beber agua. Eres unha persoa de verdade? Claro. Wow, fallamos que non vas a ninguén pasar por aquí. Por que xa ninguén ven? O bosque está moi sucio, está todo cheo de plásticos. Non te preocupes, deixaremos impecable. Din Carlota e Isaac poñéndose en mans a obra. E 2 horas despois... Está como os zorros do ouro. Moitas grazas. A contaminación do bosque agora baixou moito. Isaac. Que pasa? Onde está o peixe? O río? De que falas? Levas dormindo como 3 horas. Corre, é hora de cenar. Isaac quedou sorprendido. Foi todo un soño? Ou de verdade tiña que ser a natureza? Isaac, desde ese día, empezou a reciclar, a recoller todo o plástico e lixo que encontraba nos bosques ou nos ríos. Percatouse de que cuidar a natureza é realmente importante. Só tu que mais querer, filha.